Unha vez contados todos estes preliminares, imos empezar xa a traballar con datos. Entón, o primeiro é como se accede a datos desde R. Non é a miña forma preferida, pero dado que o máis habitual é que manexedes datos que están en follas de cálculo de Excel, vou empezar explicando como extraer datos dunha folla de cálculo de Excel. Teño dentro dos ficheiros un exemplo que le chamo IGBM, unha folla de cálculo de Excel, que contén a colección de datos de bolsa de 3 días, un venres 4, un 7, un martes 8. As empresas da Bolsa de Madrid, o que aparece na web, o a última cotización, diferencia, máximo, mínimo, volume, o efectivo, a data na que foi recollida. Ben, intentarei ler estes datos desde R. Entón, aínda que este seminario é para traballar con comandos, neste caso vou facer unha excepción. Vou extraer os datos da folla de cálculo mediante un menú. Se imos a Environment, aquí podo extraer datos de diferentes tipos de formatos. Por exemplo, este. É moi cómodo buscar o ficheiro, que como está no directorio de traballo xo podo indicar aquí, e se ven aquí non se ve, aquí en principio indícame as columnas, o sea, teño unha pantalla pequena para esta grabación, e estas columnas indicarían o que R entende que é cada unha das variables. O nome é tipo carácter, doble numérico, numérico, numérico. Aquí hai un fallo, equivócase porque o volumen tamén é numérico, o mismo que efectivo. Entón, eso podese modificar. Que máis cosas se poden modificar? Pois, por exemplo, NA. NA é o que repón cando falta un dato. Para un individuo non ten un dato determinado dunha variable. Entonces podemos, se tuvera distintos, a veces aparece con un -9, a veces aparece n punto de punto. Nesta folla de cálculo aparece como NA. Que máis? O nome que vai ter é IGBM, é o mesmo que o ficheiro, é o nome que coloca por defecto. Pero eu podo chamar, por exemplo, V4. Porque como teño 3 follas, vai se referir á primeira, a V4. Entón, RStudio proporcioname o código aquí. Eu podo copiar isto e pegalo despois no script. Tamén podo abrilo a partir de aquí, simplemente import. E xa teño un obxecto na memoria que se chama V4, que ten estes elementos que son os mesmos que estaban na folla de cálculo, pero interésame almacenar isto. Cargoume un paquete que se chama ReaCXL. Se é a primeira vez que usades, irlo ter que instalar, porque non se instala cando instalades R, hai no que instalar despois. Instalar unha vez e se os queda aí. E despois uso o comando reaccessed para ler este ficheiro. Unha cosa que se pode especificar, que non o fixen aquí, volvo outra vez a IGBM, outra vez V4, sempre colle a primeira folla de cálculo por defecto, pero non sempre é correcto. Neste caso era, pero vos podedes indicar cal queredes. Vou poñer o NA para que me quede, aunque isto en principio podo prescindir, pero coloco que os NA son, cando faltan, son dese tipo,
e aquí automáticamente corrixeume xa o volume que pasa a ser numérico. A veces é importante este tipo de detalles, se non corrixiría aquí. Entón, resumindo, esta interface permíteme abrir unha folla de cálculo. Realmente, o que me interesa, cal é a folla que me interesa abrir, se non me interesa a primeira, e ás veces interésame decirle cales son os valores que se consideran que non existen. E despois fixarse no tipo de datos que ten cada variable para que non se equivoque. Copio o código, solo necesito esto, podría abrirlo, pero para que vexades, pego aquí e podo executalo. Con isto obtería o mismo que teño aquí. Podo velo simplemente premendo aquí, neste cuadro. Ben, por que copio e pego? Porque facelo unha vez está moi ben, pero se cada vez que necesito estes datos teño que volvelo a abrir por menú, entonces é incómodo. É moito máis fácil coller, estar aquí e executar, control enter. Se necesito abrir outro día ou noutro momento. E ademais tamén ten outras utilidades. Ahora, estosemos na aula, propoñíamos como exercicio que abriredes algunha, o sea, que esterades os datos das outras dúas follas. Daríamos un tempo para que o fixerades. A ver que tal vos salía. Esperaría, etcétera, etcétera. Como estamos no vídeo, pois supoño que parades e queredes probar a abrilo como exercicio, pero vou vos dar xa a solución. Podría ir aquí e volver a facer, pero xa que teño o código, chégame con facer isto, copio e pego. Que sei eu deste código? Isto abre follas de cálculo de Excel, unha folla de cálculo que se chama igbm.xlsx. Escolle dentro de todas as follas a que se chama V4. Como eu sei que a segunda é L7 e a terceira é M8, modifico aquí, podo cambiar o nome, e isto é moito máis rápido que andar continuamente abrindo o menú. Te digo, o menú está ben para a primeira vez, pero copiando o código e pegando pode ser reutilizarlo e resulta máis cómodo continuar. Unha vez temos extraídos os datos, temos xa varias coleccións de datos en R, empezaría o análisis, ou empezaría buscando, mirando como son eses datos que temos. Podense facer visualmente aquí. Vemos que son varias columnas de datos, etc. E tamén con distintos comandos. Unha cousa importante, porque é moi importante en R, coñecer as estruturas dos obxectos cos que traballamos. A estrutura que teña un obxecto implica as súas propiedades e implica o tipo de comandos que se poden aplicar, o sea, como van a funcionar con elas. Isto que abrimos podemos saber a estrutura simplemente co comando str, structure. Por exemplo, V4, o obxecto V4, executamos, e dame toda esta información. Dime que é un tibet. Esta é unha estrutura moderna, cada vez é máis frecuente con certos tipos de comandos, de paquetes, pero realmente é unha extensión dunha estrutura clásica, que é o data frame, que será a que usaremos agora. Entón, dinos que está formada por unha serie de variables, de columnas, cada unha delas con un nome, e que son de distinto tipo, carácter, numérico, etc. Era o que vemos aquí.
Isto mismo, pero con este comando explícanos en particular o tipo de estrutura que lle corresponde. Entón, cando non sabemos o ficheiro deste, temos un tibel, que é equivalente a un dataframe. Dataframe é a estrutura básica para coleccións de datos en R. Entón, como é un dataframe? Pois podes pensar nun dataframe así, como unha serie de columnas, cada columna é unha variable e cada fila é un individuo, un registro. Equivale a unha matriz. Non é unha matriz, porque unha matriz en R ten propiedades diferentes, pero vos pensades nela, podes pensar nela como esa matriz, como a mesma estrutura dunha matriz, filas e columnas. Ben, data frame. En particular, o que vou facer é simplificar a estrutura deste obxecto. Pódese cambiar de estruturas cando son compatibles en R con certos tipos de comandos. E podo decirlle que este tibel que colla a estrutura de data frame con este comando. Se executa ahora str, dame algo moi parecido, pero directamente se me indica un data frame. Isto fago porque hai algúns comandos que non funcionan ben con tibels. Máis moderno, ten máis propiedades, algunhas interesantes, pero o máis simple é o clásico data frame. Entonces, como estamos empezando polo máis simple, cambiei a estrutura. Ben, que é un data frame? Pois, como vos dixo, unha colección de columnas. E dentro de cada columna vai haber un vector. Teñen que ser todos do mesmo tamaño. Esa é a súa característica fundamental. Eu podo extraer cada un dos vectores que está dentro de unha destas columnas. Eu podo traballar directamente sen extraer nada do data frame, pero vamos mirar unha estrutura máis simple, a de vector. Cada unha destas columnas ten un vector dentro que se pode sacar simplemente poñendo o nome do data frame, símbolo de dólar, e xa automáticamente RStudio suxire os nomes das distintas columnas que temos dentro do data frame. Podo facer así. O V4 $div vai ter unha estrutura de vector, e son todos un vector que conterá todos os valores que ten a variable div, a columna div, dentro do data frame V4. Podense ver así, pero podo dar un nome. Div é a diferencia con respecto ao día anterior, podo chamar variación. Que tipo de estrutura ten variación? Se executo, dime numérica de 1 a 151. Así refírense os vectores. Ten unha estrutura de vector. Que é un vector? Pois unha colección de números. En matemáticas, poden ser números, poden ser textos, letras, unha colección de elementos en R. Calquera tipo de elementos son todos do mismo tipo. Neste caso, é unha colección de números, un vector numérico. Entón, vector, colección de elementos. Como se pode acceder aos elementos dun vector? Igual que en matemáticas, cando nós temos un vector x, x ou 3 é o terceiro elemento dese vector x. Aquí hai algo parecido, unha notación parecida. Vector variación, entre corchetes, poño o número de elementos, variación 3. Variación 3 ten o número 0,82. 1, 2, 3, terceira posición do vector variación. Igual que accedemos a un elemento, podemos acceder a calquera outro indicando o seu número, pero podemos acceder a máis de un. Por exemplo, unha secuencia de datos, se eu escribo así, isto tamén é un vector. 1, 2.10, R entende que
quero os números todos desde 1 hasta o 10. Podo executar, control enter, 1, 2, 3, etc. Usando esta característica, podo coller o vector variación e teño os 10 primeiros elementos dese vector. Podo facer máis trucos usando esta idea. Dos puntos 10 desde 1 hasta 10, pero se multiplico por 2, en realidade teño os 10 primeiros números pares. Podemos comprobar, control enter. Se eu poño isto dentro do vector como índice, terei os valores que ocupan as posicións 2, 4, 6, etc. Desfacer, control Z. De acordo. Entón, estas son algunhas das formas de acceder aos elementos dun vector. Cada obxecto, cada tipo de estrutura ten as súas formas de acceso, pero normalmente dependen dun índice ou dunha colección de índices. A colección de índices é o que se coloca para indicar as posicións. Entón, que máis podo facer? Por exemplo, operar con vectores. Isto o que fai é multiplicar 2 por todos e cada un dos elementos dun vector. Para que se vexa mellor, por os 5 primeiros. Podo executar só os 5 primeiros e podemos comparar como efectivamente estamos facendo a operación 2 por eso. Máis cosas. Hasta ahora accedín a un conxunto de índices de posicións ordenadas, pero eu podo poñer calquera tipo de posicións, simplemente indicando un vector de índices, uns números que me digan unha posición. Por exemplo, estas tres, a octava, a terceira, a 23 e outra vez a octava. É un vector de índice, de feito é un vector numérico. Entón, variación entre corchetes as posicións que quero obter. Esas son a octava, a terceira, a 23 e outra vez a octava. Son formas de ir accedendo aos índices, aos valores dun vector. Aquí coloquei os números tal cual, pero non é necesario. Eu podo darlles un nome. Hola, é un vector de numérico, e podo dicirlle en variación que me saque as posicións incluídas dentro do vector hola, que son as mismas de antes. Hasta ahora estou accedendo a elementos do vector de posicións coñecidas, pero podo sofisticalo máis. O seguinte paso sería poñerlle unha condición. Eu quero todos os elementos do vector que cumplan unha determinada condición. Para iso empezarei comentando algo do que son as operacións lóxicas. Por exemplo, se escribo 6 maior que 3, podo executalo con R e dime que é certo, true. Pero podo poñer tamén 6 menor que 3 e dime que é false. Por lo tanto, teño, eso é o que se chama unha operación lóxica. Unha comparación que me di se é correcto ou se é falso. Usando ese mismo tipo de operación se pode decir vector variación. En que casos é maior que 0 os elementos dese vector. Se eu escribo así, o que me sale é aquelas posicións nas que ese vector é maior que 0 e nas que é menor. Aí podría ter unha forma de distinguir os valores positivos ou negativos. Claro, como extraigo eses valores? Simplemente usando esa operación lóxica como índice.
quero os valores de variación, pero só en aqueles casos nos que sea certo que a variación sea positiva. Solo valores positivos. Obviamente podrían ser negativos, etcétera, etcétera, etcétera. Ben, estes son valores con maior. Como se escribe maior ou igual? Non debe haber ningún cero, pero poñamos por exemplo así. Perdón. Ao revés. Maior ou igual. Eses son os elementos do vector variación que son maiores ou iguales que 2,1. Entre eles un 2,1. Como se escribe a operación lóxica igual? Non é un sino igual, son 2. Elementos de variación que son iguales, que están na posición dos elementos de variación iguales a 2,1. Solo hai 2,1. Está claro? Claro, que posición ocupa? Porque eu sabía que todos me iban a dar 2,1 posto que foi a condición que puxen. Pero eu podo usar o comando which con esta condición. Eso dime que o elemento 23 é o único que verifica isto, que cumpre que o valor de variación é igual a 2,1. Se lle puxera maior ou igual, todos esos elementos son maiores que 2,1. Que estou facendo con isto? Pois creando unha lista de índices que, por exemplo, podería meter tamén dentro dun vector. Podría facer cousas como coller todos os elementos do data frame V4, aunque me estou adiantando un pouco, vamos con un vector do vector V4, nome de todas as empresas que se lle tuveron variación maior ou igual que 2,1. Estou usando unha condición producida por un vector para extraer elementos de outro vector diferente, pero que están nas mesmas posicións, que cumplen as posicións que fan correcta esta expresión. Un exercicio que vos propoño é, usando estas ideas, extraer o nome das empresas que o martes 8 subiron un 1% ou máis. Parade o vídeo, pensade un momento a ver que tal vos sale. Recordade que os datos do martes 8 teños almacenados nun obxecto que se chama M8. Vale, pensadeo, dadelle unhas voltas, parade, pero eu vou facer xa agora. Entón, combinando esas ideas, teño M8 e o data frame onde están os datos do martes 8. Quero de aí extraer o nome, pero non todos os nomes, senón solo aqueles que ese día aumentaron máis dun 1%. O que aumentaron están na columna div. Máis dun 1%. Con eso estaría escribindo esa condición. Bueno, pon 1% ou máis, por tanto sea un maior ou igual. Executo, e eses son os nomes desas compañías. Ben, unha vez que coñecemos o básico para manipular vectores, vamos ca seguinte estructura, a de data frame, a outra asignatura básica importante. Dixemos que pensarades nun data frame como unha matriz, aunque non o sea, estrictamente falando. Pero podemos acceder aos seus elementos pensando que ten fila e columna. Se eu
collo V4 data frame, sei que na cuarta fila, terceira columna, ten o valor 0,43, na primeira columna ten o valor en agás, e podo acceder desa forma aos seus elementos. Entón, en xeral, V4, os índices van entre corchetes, e se eu quero cuarta fila e o primeiro número, despois unha coma, e o segundo é columna, terceira columna, o elemento da cuarta fila, terceira columna é 0,43. Terceira fila, cuarta fila, terceira columna, cuarta fila, terceira columna, 0,43. Esa é a forma de acceder a un elemento individual. Que máis podo acceder? Bueno, perdón, esas dos columnas significan que o data frame ten dimensión. Se eu uso o comando dim, dime que ten dúas dimensións, o V4. A primeira de 151 elementos e a segunda de 8. O sea, estáme dicindo que o primeiro, filas, 151 filas e 8 columnas. E máis información sobre a estrutura. En cambio, os vectores considérase que non teñen dimensión. Variación é un vector. Pido dimensión, non ten unha dimensión, simplemente considerase que non a ten. De feito, unha matriz é como un vector, pero considerando que si se ten. Sería unha diferencia técnica. Entón, unha forma de extraer información sobre os data frames, que, bueno, xa se pode extraer con el estudio desde aquí, pero se non, comando dim, dimensión, aplicado a un data frame, dinos número de filas primeiro e número de columnas despois. Ben, usando a mesma idea, V4 corchete, se eu deixo un dos espacios en blanco, podo obter filas ou columnas. Se deixo o primeiro en blanco e poño un 3, obteño a terceira columna, os elementos da terceira columna. Así mesmo, se poño un número, a coma e o seguinte espacio en blanco, o que obteño é unha fila, a fila de Nagas neste caso. Podo acceder, en vez de acceder a solo un elemento, solo unha fila, solo unha columna, podo acceder a varios, usando os mesmos trucos que usaba para vectores. Por exemplo, as 20 primeiras filas. Primeiro número, desde 1 hasta 20, coma, e o outro en blanco. Ou tamén as 20 primeiras filas das columnas desde a 2 hasta a 4. Máis posibilidades. En vez de meter os números, os índices seguidos, podo usar C para dar os números, por exemplo, de columnas, pero podrían ser de filas. Columnas 4, 1 a 2 son estas. Ben, esta era unha forma de sacar as columnas. Sale unha estrutura de vector V4, corchetes, primeiro número en blanco, coma, segundo número, o número de columna. Pero eu tamén podo facer o mismo desta forma. A columna 3 escribes así. Vai haber unha diferencia. Observade, aquí salen en columna, mentres que se eu escribo nada, coma, 3, sale desta forma. Por que? Así produce unha estrutura de vector e así produce unha estrutura de data frame máis pequeno que o V4, pero seguiu sendo un data frame. STR
Isto é un vector. E iso é un data frame. Formas de extraer o que hai dentro dunha columna producen estruturas distintas. Que máis posibilidades teño? Por exemplo, algo que ás veces despista. E podo, en vez de colocar un corchete, colocar dous. Se fago eso, mira quanto esqueo que estou usando. Isto que eu escribo aquí produce o mismo que con só corchete, pero cambia a estructura. Eso é un vector. Eso é o que está dentro da columna. Mentes que o V4 de 3 é un data frame. É a propia columna. Pódese facer ou pódese ver con str. Así estou producindo un vector. Así estou producindo un data frame. Entón, se o que me interese, podo facelo con un ou con dos corchetes. É como se fose unha desas caixas de galletas que traen varias columnas de galletas, que toda a caixa está dentro dun plástico, pero cada columna a súa vez está cerrada dentro de outro plástico. Con un solo corchete sería sacar unha columna de galletas con plástico de dentro do paquete grande, mentres que con dúas accedería directamente ás galletas. É unha metáfora. Con isto rematamos a descripción básica de vectores e data frames e volvemos ao tema de extraer datos con R a partir de ficheiros. Comentei no para Excel, posto que é un tipo de ficheiros que usades moito, pero eu vou facer agora para ficheiros de texto, para o que se denomina ficheiros CSV.